Bueno, a valoración ten que ser positiva. Bueno, pois dado as circunstancias, o pinchazo de Veloso, que sin lugar a dudas privounos do podio. Ganarlle a Luis León pois iba a ser prácticamente imposible, porque foi superior na primeira parte, superior na segunda. O que si está claro que na segunda el foi superior, é dicir, foi nos últimos 20 km foi o mellor corredor detrás de Luis León, e na primeira pois foi cando pinchou, que xa pinchou a na máis salir a un kilómetro e pouco, tuvo pinchazo, ese pinchazo pois, bueno, pois cando estaba collendo ritmo, sacache o ritmo, o tempo que perdes en cambiar rauda e volver a coller outra vez o ritmo, pois foi donde realmente nesos primeiros 14 km foi donde perdeu pois todas as opcións de podio, non? Temos que estar contentos, repito, porque fixe unha grandísima contrarreloj, non só el, sino de Segovia e Gonzalo tamén, non? Sí, efectivamente, Luis León meteulle pois eso, medio segundo aproximadamente por kilómetro na segunda parte, nos últimos 20 kilómetros, e el meteulle pois na segunda parte cronometrada meteulle 7 segundos, me parece, a 10 segundos a Rubén Plaza e 7 segundos creo que a Gutiérrez, non? Por lo tanto, bueno, pues eso demostra de que realmente o pinchazo foi o que nos privou, repito, non de ganar, porque evidentemente Luis León saliuse, pero sí de bueno, pues de estar no podio. Sí, porque estábamos primeiro, colleu o mellor tempo de Segovia, pois chegou Veloso, pois chegou tamén Gonzalo, que fixo un gran tempo tamén, e polo tanto, bueno, pois a verdade é que fomos protagonistas durante todo o día, pero ao final pois quedamos aí nese posto que a nadie lle gusta quedar, non? Eu creo que o segundo posto e o cuarto, dentro de, evidentemente, mellor facer cuarto que facer quinto ou sexto, pero o segundo e o cuarto son os dous postos que casi nunca nadie quere, non? Porque o segundo quedas ás portas de ganar e o cuarto quedas ás portas do podio, non? Nós, evidentemente, porque, repito, por dadas as circunstancias non podíamos estar no podio, e viñamos con opcións de intentar ganar, visto, pois, evidentemente, ganar iba a ser imposible con Luis León Sánchez, pero estar no podio sí que eu estou convencido de que hubiéramos feito o podio. Non sei se segundo, se terceiro, pero que nos hubiéramos metido nos cas de Parne, que bueno, pues fixeron unha contrarreloj extraordinaria todos, pero estou seguro que hubiéramos sacado unha plaza do podio, non? Estamos animados porque estos tres que están aquí demostraron que están ben, e os que veñen de casa, pois eu creo que hai corredores que debemos estar aí e que temos que ser protagonistas, debemos estar na pelexa de intentar estar aí, a ver se non conseguimos aquí o podio, a ver se podemos conseguirlo na de fondo.